A cultura regresa con forza á vila e facendo máis ruído ca nunca. Hoxe deron comezo ás cuartas xornadas de novela histórica organizadas, como sempre, pola Biblioteca Municipal coa colaboración do Concello de Verín. Como todas é complexo, é dicir, sacámoslas adiante porque estamos os dous moi implicados. Xa estamos asomando aí un poquinho a cabeza e somos un poquinho un referente a nivel nacional. Hai que pensar que este tipo de xornadas non é normal que se fagan un pobo. Sempre suelen ser capitales de provincia e encima traer escritoras e escritores a esta parte do mundo estamos un pouco afastados, ou eles están máis afastados de nós, non? Entón, pois, non é doado. Un evento que chega para reforzar o propósito das institucións locais de converter a Verín nunha das capitais de referencia no eido cultural. É un evento único en Galicia, o que se fai, xa levamos 4 anos, estas son as cartas xornadas. Entón penso que para Verín é un momento moi bo. A acollida é moi boa, verdad? Que está, por exemplo, a xornada do sábado, pois xa non hai sitio no patio, xa está completo. Estamos traendo escritoras e escritores de un primeiro nivel. Empeza xa a haber un run no mundillo, é dicir, bueno, cando se falan entre eles, pues teño unhas xornadas en Verín, sí, xa fuches, non? Pois sí que se nos empeza a coñecer. Esta mañá decenas de nenos dos centros educativos de Verín achegáronse ata aquí, ata este auditorio, sede das xornadas, para descubrir como é iso de escribir unha novela histórica. A novela histórica, sobre todo escrita por grandes escritores como los que tenemos estos días en Verín, sirve para conocer lo que somos gracias a entender lo que hemos sido. Puede acercar el pasado de una forma divertida, amena, con imaginación, evidentemente, a los hechos del pasado. Somos historia. Nesta edición, as protagonistas son elas, as mulleres na historia, representadas por nomes de primeiro nivel nacional como a oscense Luz Gabás. Y todos vosotros conocéis mujeres que ejercen la medicina, científicas, ingenieras. Las mujeres en nuestro tiempo están desarrollando muchas actividades que en otra época les estuvieron negadas. Y si las ejercieron, no las creímos. É un reconocemento en xeral á muller, porque a última vez recordo moi ben a Santiago Posteguillo, o escritor, que dixo que as mulleres foron esquecidas ao largo da historia, porque a historia escribiron na maioría os homes. E creo que é fundamental que ese reconocemento para que as mulleres teñan su papel e que non faga falta que as xornadas teñan un título específico de mulleres, que sean xornadas de novela histórica, pero ainda hai un camino por percorrer. O evento que estén a Luz Gabás, que é a escritora moi recoñecida, e todos os demais, pois sí, supón un aliciente para acudir a estas jornadas. Si estamos en Verín es por algo, es por el trabajo que realiza un grupo de personas y en concreto la conocida biblioteca que goza de un premio nacional. Para mí es un placer estar aquí, como está en otros lugares, da igual que sean pequeños o grandes, porque yo digo que la magnitud es diferente pero la ilusión es la misma. Es un placer formar parte de este equipo liderado por José Luis Corral y Pepe Calvo Pollato, que llevan la historia. As xornadas non fixeron máis que comezar e continuarán durante esta tarde coa presentación oficial da man do antropólogo Manuel Mandianes e a concelleira de Cultura de Verín, Emilia Somoza, que pasarán o testemuño a autoras como Rosario Raro ou Eva Mejuto. Mañá, segunda sesión con dúas Marías, Solar e Vila, e máis tarde, fin de festa coa intervención de Luz Gabás e cunha posterior sinatura común de libros antes de clausurar o certame que se despedirá, agardamos, ata o ano que ven.